porque hoxe temos aquí o pequeno de Mario Lolo, un das voces do panorama galego, X Maseda. Tenemos aí al público Claro, superactivo. Estou na casa e vexo unha Blackberry de miña irmá e digo, joder, o concepto de Blackberry está duro de pelota, sabes? Eu teño moito fomo, entón sempre teño que ir a todos os lados. Entón, mítico, pecha Gabano, pecha que tal, e dices tú, vamos a TNT. Esto ya no va de música. Vale. Porque eso es gusto. Aquí es de piñas. O sea, Vale, ¿quién vale, crees vale. que ganaría piñas? El primer enfrentamiento, que sería 9 Louro contra Kid Mount. Mata o loco. Mítico Quique Varela está intentando que non haxa pelea, pero dalle unha pirata e manda unha hostia aquí que... Imagínate que hoxe é o teu último día de vida. En plan, morres mañán, vas ao estudio e vas a gravar o teu último tema da túa vida. Con quen farías o tema? Con Bad Bunny e Kid Mount ou con Anuel e Nove Louro? Elige unha. Bueno, mira, Xosé, a mí non me quedou clara unha cousa. Podes explicar públicamente o que é unha xiana, por favor? Que raro te queda o gallego, es que non te pega nada tal. Non pasa nada, se queredes estás a tempo e a lingua somos nós. E se nós non falamos a lingua, falan os vellos van morrer. E se non falamos nós, e se non falamos os nosos fillos, non hai lingua. Non mola tanto ni Nove Louro, ni Kid Mount, ni X Maseda. NWO está en la ciudad. En invierno no hay frío, visto Fender Brand. Fundas en los dientes ready pa' brillar. Tapizados domingos siempre en el sofá. WhatsApp no pregunta qué nos pasa. NWO en la casa, dando que hablar a la gente de la masa. NWO en la casa. ¿Qué tal, familia? Bienvenidos a un nuevo podcast de New... Oh, ¿De New? ¿De qué? The New. Nah, nos ha salido otra vez. Bueno, fatal. pero non pasa nada, tío. Pero bueno, te veo hablando gallego, eso significa que tenemos... Temos un invitado que canta en galego, Sí. que fala en galego, que vive en galego. Son E moi vouche buenos. facer unha Últimamente pregunta, están tío. saliendo muchos y ojo, Vouche facer unha pregunta. Se tuveras que facer o teu ACA, digamos o teu nome de artista, relacionado coa túa familia, cal sería? Porque o meu non tería gancho, sabes? O fillo de Julio César e María Dolores non ten gancho El para mío decir. sería el hijo de Alberto Estevez y Paula Losada. No, fatal. non teríamos. Pero por qué me dices esto? Pois porque hoxe temos aquí o pequeno de Mario Lolo. Estaba con nós, un das voces do panorama galego, X Maseda. Un aplauso, por favor. Que tal, chaval? Tenemos ahí al público ¿Qué tal, superactivo. ¿Qué tal todo? Así de gusto. Ven. Todo Bueno, lo primero de todo, estás aquí por Ourense porque, vamos a meter espacio publicitario. ¿Dónde estamos, Vilar? En la tienda de 4 elementos, tío. For Elements, Rúa do Paseo 23. Si queréis comprar físico, si queréis comprar online, tenéis enlace en la descripción de la tienda. ¿Qué te trae a ti por Ourense? Aparte de que te llamamos para hacer el podcast, ¿qué tienes que hacer hoy por aquí? Aparte de eso, estamos aquí porque hoxe vamos a estar aí en Luxus cantando. Eu he elegido nun evento aí que fixeron entre os de Luxus e Eventos Galiza e nada, vamos a cantar aí uns temas. A ver, Bueno, claro, cuando salga esto ya... Bueno, ya cuando fue. salga esto xa... Claro, igual ahora xa estamos diciendo a esto y de rompeiro. repente cae un helicóptero o algo. Ou ao encima revés, de todo o mundo xa foi ao concerto, fixo o clip viral, xa... Efectivamente. Claro. ¿Y qué? É que? Joder, Bueno, continúa pois, tú. unha por vez favor. aquí falada a tua xenda, xa despois entraremos máis en concis e tal. Perfecto. Contanos un pouco quen é X Maseda. Pois nada, son un rapaz de Viveiro, teño 23 anos e nada, son... Bueno, antes definíame sempre como rapero, agora xa como estamos aí facendo outras movidas e tal, xa non sei moi ben ni como definirme, pero nada, son un rapaz que fai música urbana en galego, fai así un pouco de todo, e nada, levo xa uns anos dándolle caña e agora está a cousa bastante ben, a verdad. Sí, crecendo todo. está pegando muy duro. Entiendo que ahora te está pegando ahora de sopetón como al resto, porque de repente el bombazo pues fue cuestión de hace poco tiempo, unos meses. Pero claro, tú tienes tu vida fuera de la música, entonces vamos a tocar ese apartado personal antes de entrar ya en materia de música, porque sí que es cierto que has sido visto muchas veces por miembros de New O por la zona de la Conchi, una zona bastante candente, bastante peligrosa. Moitas veces, tampouco. Bueno, a ver. Sí. Bueno, pero vai el pouco, claro, ese me gusta todos os días, pero... mérito nuestro, yo este año aún no la toqué. Entonces, claro, tú ahora nos comentabas antes de empezar que, bueno, que acabaste la carrera, que estás ahora con la oposición. Entonces, este boom te pega ahora, pero ¿cómo haces para seguir llevando pues, los estudios? Porque entiendo que ahora tu cabeza está todo relacionado con la música. Sí, é complicado.
O sea, si me pillara así en segundo ou terceiro de carreira, que son anos así, que non tes moito que facer e tal, pois sería mellor que agora, que estou preparando as oposicións e que te tens que centrar un pouco máis. Pero bueno, vaise levando como se pode. A ver, ao final teño 23 anos, estou preparando as opos, confío en intentar sacarmos, e se non me saco este ano, sacamos pouco ben, fijo. Pero nada, intentando desconectar das dúas cousas cando fai falta, o sea, cando estou en plan música, pois intento non olvidarme de nada, o sea, non ter presente nada dos estudos nin nada, e tamén cando estou estudando intento desconectar da música. Pero tiene pinta de que es complicado, porque claro, complicado. Imagínate que tienes un concierto, ponte hoy en Luxus y tienes que estudiar a la mañana, yo estaría con la cabeza dando vueltas del concierto. Como antes pola tarde, pois iba a poñer a facer algo, pero xa te tens que poñer a preparar o directo, todo, sempre pasan 1000 cousas, ou sino estar falando por WhatsApp con non sei cantas persoas, porque tes con 1000 cousas, entón ao mellor estou na Conchi, e de repente xa digo, vale, non vou mirar o móvil nin nada, de repente abro un momento o WhatsApp web para mirar calquera cousa, xa vexo mensaxes e como, tío, me cago en diola, tal. Claro, porque eso se está pasando a muchos. Por ejemplo, el caso de Elegido, yo me enteré el otro día de que es 2008 y de que está preparando la BAU. Y acaba de pegar el bombazo, entonces tiene que estar con todo. No, que de hecho vi vídeos de, no sé si el manager o en plan grabándole en el coche yendo. Eso es una animalada. Eso es una locura. Y bueno, relacionado con Santiago ya, para matar el tema de Santiago, ¿qué tenemos? Vamos a facer unha sección sobre algo que tú e eu non temos nin idea, porque isto veo nos a nai, sobre a noite santiaguesa. Nós creemos, na vida. E creemos que, bueno, gusta a noite santiaguesa, primeiro. Gústame. Gustábame máis do que me gusta. Agora xa, unha vez de cando mes, e xa está, pero sí. Vale, vamos a facer unha tier list destas que están ahora de moda, con discotecas... Bueno, de moda yo creo que pasaron ya de moda. Bueno, pero vámonos por nós de moda outra vez. Efectivamente. Con discotecas, pubs, afters de Santiago. Vale, os niveles, para que te ubiques, son Pozo, Charca, Sen máis, Top e Inmellorable. Pozo, Charca, cal é a terceira? Sen máis, que xa é neutra, Top, que está ben, e Inmellorable, que xa é como o salón de tua casa. Joder, es que, perdón por interrumpir, que acabo de parecer subnormal porque se me cayó una hoja y parezco tonto. Ya está, estamos. Vale. ¿Dices tú una, yo otra o...? Veña, empezas tú, que eres? No, tú. A primeira, hostia, que esta xa tiño clarísimo. A primeira é Gabana. Buah. É que a noite santiaguesa inmellorable non hai ningún. O sea, hai que poñer... Non che sei decir agora, xa non teño así nada de confianza en... Cal era a cuarta? Charca. No, a cuarta para arriba. Top. Gabana é bastante top, No, a cuarta. Sí. Claro, a segunda mellor, a segunda mellor. Ah, top. Sí, bastante top, Vale, Gabana. Gabana top. Ao mellor despois cambio, É que Gabana pelea en inmellorable, Dices. Mítico, salir en zona bella, tal... Claro, es que tú antes lo decías para ponerla en plan Pozo o Charca, ¿no? Claro, no, pues a mí É que a ainda mí- me... Claro, depende de los gustos, claro. Eu mamei moito zona bella, entonces despois ibas a Gabana... Sí, eu boas tamén, pero noites, prefería non chegar a Gabana. Prefería Xa, morrerse no, na casa. Eu prefería non chegar a Gabana tampouco, pero... Bueno, la siguiente que tenemos es Avante. Avante, unha época da miña vida inmellorable, pero madurei. Agora mismo... É que non vou nunca tampouco. Ao mellor sin máis, porque... vou non poñer en sin máis. No, vou non poñer en top tamén. Vale. Que foi ao sitio que máis veces fun, entón non lle podo facer O seguinte igual vai un pouco da man, Tarasca. Tarasca é bastante charca, Dices? Sí, Bueno, Tarasca máis está Pero non lo colonizada juzgues, ahora por Que xente sí, de... jova, estou comparando as miñas opinións, vale? claro, sí, Cada un pode ser Es onde que queira. Zona Vieja non la toqué Xa, casi xa, nada. tú non... Claro, que Tarasca é mítico... A ver, está ben, porque tamén mola que che poñen aí un tema de La Oreja de Van Gogh, así que non che poñen en ningún lado, fai moitísimo calor, Sí. non se pode pagar con tarxeta... E é caro, é caro, sí. Sí, Aí os estou donos contigo. son majos, entón vou Sí, non sí. deixar en sin máis, que hai nos peores. La siguiente que tenemos es Século. Nah, século sin máis tamén. Non fun moito, pero está ben. A seguinte está ao lado do século, Capital. Capital mola Es la única que me bastante. caté yo de Zona Sí, Vieja. Capital, ao mellor, vou a poñer en inmellorable,
pero sí que é mellorable porque está sempre petado e non se colle que facer cola, que flipas. Pero sí que é verdad que música e tal... Pero música moi ben. Moi O guapo, DJ tío. de Capital O DJ é Dios. anda a Dios, Cristo. sí. Anda Alguna a vez Cristo. sonó un tema de X más en Capital, ¿no? ¿O no? Que eu sepa, no. Pero bueno, pronto, ¿no? sonará, seguro. Bueno, pues la siguiente es, me molaría saber tu opinión sobre esta, Circus. Circus... A ver, cal é a máis pa baixo que hai? Pozo. Pozo. Entre Pozo e Charca. Creía que querías poner otra más abajo. No. Entre Charca, Pozo, Circus. Claro, pero sabes que pasa tamén? Que agora estou... O sea, eu estou nun hipotético sexto de carreira, xa acabei. Claro, sí, entón, eso. mítico, vas a Circus, son todo chavalada, pequena, tal... Sí. Entre Pozo e Charca. A mí. Entre Pozo e Sí, está Charca, bien, sí. Ao mellor despois de Fino. Esta no sé qué es. Fiji. Fiji... ¿Dónde está eso? Fiji pode ser bastante definición de Charca tamén polo perfil de xente que vai. Pero, nada, é que non estuve en casi. Vou poñer sin máis. Vale. Non vou... Momo. Momo agora gentrificaron, no que pillaron os do Sicilia en Os do Boca, a ver Sicilia, que tal. Pero bueno, Pero Momo Momo antigo. mola bastante, A verdad, o que pasa é que os cubatas son carísimos Sí. e as cervezas estaban, pero é un sitio bastante guapo, Vou poñer na segunda mellor. Lo que se viene ahora. ¿Te toca a ti? Ah, toca a mí, perdón. Claro. TNT. Estuven moitas máis veces das que me gustaría, pero... Ahí é ya liada máxima, Sí, O ademais, sea, é ya que eu que sou unha tenía- persona, eu teño moito fomo, entón sempre teño que ir a todos os Claro. lados. Entón, mítico, pecha Gabano, pecha que tal, e dices tú, vamos a TNT. O 95% das veces que Sobra. vou a TNT, entro, vexo o panorama, e xa digo, Adiós. vale, para casa. O sea, perfecto, o sea, fai a súa función. Vou a poñer en top, porque... Porque cumple. Top que era, Es a segunda. como tu madre Sí, con la top chancla, así. ¿no? É perfecto. En plan, TNT, eu sou unha persona que non, mais sempre estou de festa, sempre digo, joder, imagínate que agora de repente isto é puta hostia, o paso de puta madre. Que non soles claro, ser en TNT, plan, non, pero... non me sei ir para casa por eso, pero Xa. TNT fai unha función moi importante, que é saber que vas Darte pa para casa xa tranquilo. Bueno, la siguiente, que está pegando ahora bastante bien, Moon. No sé si fuiste. Moon fun algunha vez, e fun algún conci tamén, bastante ben. Pero bueno, vou a poñer en top tamén. Vale. Vale, que a seguinte, Conga 7. Fua, nin puta idea. En puta idea. Non sei. É que, tío, é que eu a isto bauticei no... Tú sales demasiado, Sí, este, mola, 4 o 5 euros os jueves, Recomendo. Espera que ¿Pero sube, dónde está eso? Na calle da Conga. En plan, a máis é que nos abusas onde está Fiji. Cerca de Güei, máis ou menos. Ok. Ni idea. Vale, eu chamo a zona bella dos Pijos, pero se non coñecedes é igual, que non nos unen. Bueno, el siguiente. Literalmente zona bella dos Pijos. Blaster. Blaster inmellorable, O sea, por ahora la mejor. A ¿no? mellor, Sí, sí. eu estou Eu contigo. creo que sí. Porque é pequeno, pero normalmente entras, boa música, bastante ben. Tamén é que non hai ningún inmellorable, pero sí que poñer algo poñer ao Blaster. E o último é The Way Club. The Way Club é literalmente zona bella dos Pijos, pero bueno, entrei, vou non poñer sin máis. Fun unha vez ou dúas, non máis. Bueno. Pero bueno. Yo ahora mismo, si me preguntan, no sé dónde está, la verdad. Faltou The os Way. bonitas, joder. Sí, es que Mi- yo iba a Buah, decir Pues, bonitas. poñámolo. É que ahora, de Pozo, ahora non abre, bonitas. Non abre, bonitas. Non abre en Por que Entroido será? e poucos Hostia, días así. non ves, non estou posto, mamá, si estás vendo isto. Pozo. Non sei xa. Pois Eso, pozo, sí. Es que yo bonitas. Ah, pues estuvo guai. É o que dices. Cando Claro, abreu pasei unhas boas noites Claro, aí. son épocas, pero luego, bueno. Pero sí. agur. Sí. Bueno, pues vamos ya con la música, ¿no? Porque Sí, ahora. estamos hablando demasiado de fiesta, Vamos con música, vamos con periodistas, cantante y nos detenemos en la Hay que fiesta. aprovechar. Entonces, bueno, sacas tu primer tema de Spotify en el 2022, Paparrexo. ¿Cómo das ese paso a iniciarte en el mundo de la música, en sacar tema? Porque sí que es Sí. una cosa que siempre cuesta dar ese primer paso. Entonces, ¿alguna influencia, alguien que te animó a hacerlo? ¿O cómo fueron esos primeros pasos? Ok. Bueno, en realidad os primeiros temas non estaban en Spotify, porque é da época esta... SoundCloud e- De YouTube, máis ben. YouTube. Subía a YouTube, porque antes o importante era YouTube, Spotify era completamente secundario, facer un vídeo así e tal. Os primeiros temas saquei nun 2019.
fai tempo xa. Saquei un en 2019, un en 2020... E ya eran en gallego esos Xa era en temas? galego, sí. Cantei sempre en galego, sí. O sea, puede que seas uno de los pioneros, por así decirlo. Dos pioneiros tampouco, porque no rap lévase facendo aí rap en galego desde finais dos 90, creo, do que sei, en todos os 2000 hai moitas escenas, están Dios que te criou e tal, pero sí que é verdad que desta nova xeración dos que están agora despuntando así tal, quitando Willow, que leva que é tamén é máis vello que a min e que sacou música antes destes, quitando Willow e Mirazo, eu saquei temas en galego antes que casi todos eles. Tamén son maior que moitos. Sí, Xa, bueno. Sí. E agora, no ano que estamos, chega o boom. Como influe eso? Porque tú sí que eres máis Sí. dos máis rapeiros da escena, digamos. Non Sí. te vas tanto urbano. Como influe tamén Sí. este boom na túa música? Bueno, era máis rapeiro do que son. Bueno, lo de rapeiro non se quita nunca, tampouco. Xa, bueno. Pero sí, bueno, perdón, que non respondín a de antes. Ai, perdón, que me tirando das influencias e tal, non sei, simplemente apetecíame facer a música que, bueno, sempre escoitei moito rap de chaval e tal, así xa con estas dúas preguntas. Escoitaba moito rap, molaba tamén o rollo das batallas e tal. Hai algunha por aí por YouTube que dá pena vela. Hostia, esta non- como subeu, humano. Sí, subeu non. outro Ritmón día. tamén, ten ¿no? algunha. Sí, pues non vi as outro atopamos, día- Outro día subeu unha rapaza en Twitter un clip meu, encima eu facendo unha batalla en castelán, encima dunha que me trabo, penos, que non o vexa naide. Encima hai un par Ahora de vai ver batallas- todo o mundo. No, pero hai un par de batallas que teñen moitas visitas, ademais, porque xusto subir o primeiro tema e mítico YouTube recomendábache eso, Sí, sí. que subeu ademais un colega meu que era, en plan, por favor, non o subas, non o jodas. Sí, nada, entón, o rollo foi ese que a min apetecíame, pois, facer algo, sabe, porque moitas veces estábamos aí e tal, baixábamos ao parque, botábamos un free, era como, me cago en tu puta madre, eres un feo e un non sei que, sabes, era como, apetéceme, en plan, Facer isto está algo moi máis guapo, artístico. claro, apetéceme currarme algo, decir algo que eu queira, e tal. Sí, e agora, pois a verdade é que todo este boom, pois é unha locura. O sea, é unha locura que non que aínda vai subir máis do que está, non sei ata que punto, non sei como se vai manter, non teño nin idea, hai entre nós ademais hai algúns máis optimistas e outros que son máis pesimistas e que din que isto que se vai acabar xa, pero sí, é unha locura e se me chegan a decir en 2019 que me iba a poder estar pasando o que me está pasando ahora, ou se me chegan a decir fai un ano e medio, que tampouco que me pase nada do outro mundo, pero ves Bueno, que os pero- números acompañan, que salen fechas, que a xente... Sempre notei moito cariño da xente que, sobre todo de Viveiro ou tal, ou alguén moi puntual en Santiago que mellor estaba de festa, eres Maseda, tal, non sei que, moi puntual, en plan, acórdome da xente que me dixo eso durante toda a carreira, porque foron 4, pero ver como agora está crecendo todo, como se nota o cariño da xente tamén, e tamén hai xente que non me coñece de nada e que se sabe algún tema meu, sabes? É unha locura e moi guai, a verdade. ¿Y cómo cambia ese punto de ver la música? Porque supongo que antes sería más como un hobby Sí. y ahora que, porque sí que no es un boom enorme, pero sí que en vez de haber un avance pues Claro. lento, de Sí. repente ahora pegó un Sí. escalonazo muy, muy grande. Entonces, ¿cómo cambia tu visión de ver tu trabajo artístico? ¿Te estás tomando las cosas de otra manera, mucho más serio, mucho más profesional o sigues con la misma esencia? Sigo máis ou menos igual. O sea, o tema, para min o meu proxecto máis importante, a cousa que máis ilusión me facía dentro do mundo da música e tal, era o tema de facer un disco que saquei o ano pasado, que, bueno, cando o saquei, pois xa xente, Nove Louro xa estaba pillando, bueno, que sempre foi sempre foi. Este último ano e medio é o que encabeza todo, a persoa con máis números, con máis repercusión, con máis todo, xa estaba empezando a crecer, aínda, bueno, moitísimo menos de como está agora, non sabíamos se eso nos iba a repercutir a nós, ou se iba a ir el solo ou tal, pero de todas maneiras eu ese traballo tomei como super serio, porque me facía moita ilusión como facer un disco, ademais, bueno, plasmaba como un momento vital que eu quería que quedara así inmortalizado e tal. Considero que ese traballo, aínda que fora previo a que os temas foran ben de números e todo eso, foi como super serio, super cuidado e tal. E agora estamos intentando tamén facer as cousas ben, cuidando o que sacas. Agora, por exemplo,
estou nun punto sacando un pelín máis de cousas comerciais porque tamén me gusta, tamén son cousas que escoito, aínda que me flipe o rap, pero tamén me apetece como pois, intentar aproveitar este momento, non deixar tampouco de facer movidas rapeadas e tal, que é o que realmente máis me gusta, como realmente mellor mo paso, pero sí, intentando ser serios, facer as cousas ben e ser profesionais, sobre todo. Tamén de cara agora aos directos e todo eso, o sea, sempre fomos profesionais, pero moitas veces sin os medios, pois agora invertir nas cousas que hai que invertir, meterlle pasta aos temas, meterlle pasta aos vídeos e a todo, para nada, para intentar acompañar que todo siga crecendo, que é o que buscamos ao final. Centrándonos así un pouco máis nas letras da tua música e tal, faz moitas referencias a Gali, a Xente do Mar, tamén moito a tua moza. Como é ese proceso de creación teu? Pois depende. Eu vexo o proceso de creación vexo moi diferente a máis. Eu, independentemente de que faiga rap e temas como máis comerciais, vexo como son como dúas cousas moi diferentes na miña cabeza, que oxalá chegar a xuntalas e creo que cando a xunto que tamén queda algo moi guai. Pero non sei, por exemplo, cando faigo un tema de rap tamén depende do tema. Se é dun tema que me apetece pois ser un chulo e tirar un pouco de ego trip e tal, pois ao mellor eu que sei, ocurreseme sempre teño o mítico grupo comigo mismo, entonces aí sempre meto frases meto moitísimas ideas e moitísimas frases que se me ocurren, en plan, que non ten que ver, en plan, non sei, eu que sei, estou na casa e vexo unha Blackberry de miña irmá e digo, joder, o concepto de Blackberry está duro de pelota, sabes? Sabes, cousas así como super random que despois a veces agrupo en temas ou de cousas que se me ocurren e despois na parte así un poquinho máis comercial, pois o proceso é diferente, en plan, poño mo beat, empezo a tirar melodías improvisado todo o tempo, faigome un par ou tres beats só de melodías e gústame estruturar bastante, en plan, fai unha melodía para intro e xa atopo unha melodía que pode ser o estribillo, entón xa cando teño esa, xa pois collo a letra, o primeiro que se me pasa pola cabeza, literalmente a primeira frase que se me pasa pola cabeza e a partir de eso digo, vale, pois poido falar desto. É un rollo diferente. Que guai, que guai. Ostras, qué guapo la separación. Sí. Qué guay. Bueno, pues para calmar un poquito las aguas podemos pasar a otra sección más, que a mí esta me interesa mucho, ya te la adelanté, que es, bueno, un hipotético caso en el que se hace una velada, que bueno, igual el día de mañana se hace, y que participan artistas del panorama gallego. Entonces te vamos a ir soltando nombres, enfrentamientos, y entonces el que gane se enfrenta con el siguiente nombre que te digamos. Entonces tienes que decir quién crees, esto ya no va de música, porque eso es gusto, aquí es de piñas, o sea, quién crees que ganaría piñas. Entonces empezamos con el primer enfrentamiento, que sería 9 Louro contra Kid Mount. Mata o Louro. Sí. Sí, home. Manu ya vino por aquí y dijo que bueno, que sacaba tres cabezas. Claro, le tres cabezas, sí. Vale, Louro contra Willow GHZ. Fua. Fijo que ten máis cardio o Louro, porque Willow non sei se terá moito. Pero Willow vexo técnico, Sí. Eu creo que ao mellor sorprende Willow. É que Louro é máis alto, pero tamén se le ve moi cacho de pan. Claro, Para mí Willow ten pinta máis de... Tamén igual porque é máis rapero, máis que che vai dar. Tiene máis calle. Sí. A mellor está máis maldad. Entón, a maldad tamén é importante aí para tal. Voulle tirar a Willow. Vale, ahora sería Willow contra Elegido. Willow, joder. Sí, home, Elegido... Bueno, aún puede hacer un cambio físico. Claro. Sí, pero ahora mismo. É pequeniño tamén, joder. Sí. Por ahora, sí, ten máis calle, Willow. Ten máis anos de experiencia. Willow contra O Pirata. O Pirata. Ese sí que tiene calle. O Pirata, sí. O Santito é moita calle. Fijo. Non sei se alguén desbancará o Pirata desta, O Pirata contra C. Mirazo. Boa calle teñen os dous tamén, Pero eu creo, no aspecto puramente deportivo, se me teño que pegar con alguén, prefiero evitar o Pirata, Así que vou decir o Pirata. O Pirata contra, ojo Quique Varela. Quique Varela. Claro, es que Quique Varela claro, es muy grande, es tío. muy bueno y tal, Fai pero sombra, yo no lo quiero ver cabreado. Sí, no, ademais, Quique Varela fai deporte e tal, fijo que está ben de cardio, que fai fútbol. No, Quique Varela... non para quieto, que anda de un lado para outro. Non para quieto, no. Ao mellor
Mítico Quique Varela está intentando que non haxa pelea, pero dalle unha pirata e manda unha hostia a Quique e acabouse. Vale, ahora sería Quique Varela contra Dirty Sook. Quique Varela. Es que igual ahora ya... Bueno, Claro, ojo, este e es el que ahora igual podes me hace bancalo, dudar. cuidado, Hostia, que este te pegas, este ten un Quique gimnasio e todo, Varela contra Jarge Z. Hostias. Que a Jar nunca coincidín con ele en persona, Pero non sei tiene como pinta de alto repartir é. buenas pizzas. Sí, Pero mola ten moito pinta de- MMA e todo isto, ten- polo que sube. Ten pinta de... non sei se fai algo de boxeo ou Sí. así. Eu creo que pode ganar Hard, Pode ser máis técnico. Y ahora se viene el combate que, bueno, que tiene que ver con el ego de cada uno, que sería Jarge Z contra X Maseda. Non tiene nada que hacer, non teño nada que facer eu. Fun 3 meses a boxeo, non me acordo de nada. Bueno, ya fai tienes unha una tal. base. Nada. Entonces se la damos a Jarge Z. ¿no? Vamos a dar, Campeón vamos da a dar. velada, tío. Bueno, pues Que campeón. veño por aquí a Aplaudimos, recibir por si o... acaso. No, que veño por aquí Claro. a recibir o cinturón. Tiene que venir Jarge Z aquí a por el cinturón. Bueno, pues acabada ya la sección, hablamos ahora- un poquito de la agenda, ¿no? Porque sabemos que hoy, bueno, tienes el concierto Luxus. Sí. Pero bueno, primero preguntarle, bueno, pues cómo ver los conciertos, Sí. porque ahora supongo que estarás empezando más a saco y habrá mucha diferencia entre los que hacías antes, como dijiste antes, Sí. y los que haces ahora. Y luego, en plan, ¿qué fechas tienes previstas para el futuro y algún festi igual en el que te haría ilusión, que aún no esté cerrado y te haría ilusión participar? Ok. Por agora, bueno, teño este sábado. A semana que ven, o sábado 25, canto en Viveiro, na Conservera, que fan un festi urbano. Están Xian, Willow e Fabio. Vou estar eu tamén. Despois teño o xoves seguinte, temos en Santiago un evento super guapo que se chama Cruceiro Fest, que estamos moitísimos, está... Sí, Elegido, ¿no? Sí, Quique Varela. Elegido, Quique Varela, Kid Mont, Willow, Xian Pais, Lil Sam... Todos. Bueno, algún máis hai, pero agora non, xa paro de contar, porque senón como me quede un solo é feo. Queda feo. Sí, nada, despois xa de cara a xuño, aínda non se anunciou, vou ter un outro en Santiago. Bueno, vou facer un showcase nun concerto dun amigo meu. Teño despois, en xullo, vamos a anunciar outro cerca de Coruña. Xa en agosto algo máis de fechas tamén. O que dos máis guais que vai ser, o sea, dos que vai ser máis guai, en setembro no Osa do Mar, que é un festi así xa bastante tocho, en Burela, ao lado da casa, que teño bastantes ganas diso. Bastantes máis polo medio, moitos que están aí amitas. Seguiremos de cerca, verdad. Ok. Ves posible, isto xa falamos moitas veces e tal, un festival só de cantantes galego, pero de non só de artistas, claro, de DJs, artistas, non só do urbano, pois imagínate un cartel que sei, Pili Pampín, X Maseda e The Rapans, algo así. Estaría guai. Bueno, é moi parecido só do urbano que fixeron agora en Santiago. Estaría guai, e mola tamén para, en certa parte, consolidarnos un pouco a todos e tal, pero tampouco... A ver como digo. É que nós tamén temos un pequeno problema en teoría, en plan, entre comiñas, por decirlo así, que é o feito de que, sabes, xa engloban a música en galego como se fora un xénero. Xa. Ese é o tema, en plan, eu non teño nada que ver con Pili Pampín, é como se faz un festival, por exemplo, non vou falar de min, vou, por poñer un exemplo un pouco máis tal, Xian Pais, que é un raperísimo da puta hostia, é como se metes nun festival a Il Pequeño con Rocío Jurado, sabes? Yeah. En plan, está Ya. guai, e faría ilusión para Sí, consolidar pero igual eso. la gente- Pero claro, o público en sí é moi diferente. Aínda que, bueno, nós tamén compartimos moito público con xente que ao mellor, o sea, que escoito outras cousas en galego, como pode ser Rapans ou Mondra ou Tanxogueira xa non, pero xa bueno, Rapans tamén trascenderon Sí, bastante. bueno, Pero a nós eso tamén, ou eu agora que estou facendo cousas un poquinho máis comerciais non o noto tanto, pero colegas que ao mellor fan máis cousas de rap, é como a xente, sabes, mólalle porque lle mola a música en galego, pero ao mellor non valoran o realmente bon que é eso porque non lles gusta o rap. Entón, aí hai unha dicotomía. Bueno, pues nosotros somos buenos preguntando, estudiamos la carrera de periodismo, lo hacemos lo mejor que podemos, pero ¿quién mejor para preguntarte que gente de tu entorno, de artistazos de la escena gallega? Vale. Entonces tenemos preguntas de Kid Mount,
Bueno, non sei se hai de todos, ao final. Bueno, Kid Mount, Louro, tenemos fijo. Sí, Quique Varela, Quique Varela e xa. y ya, bueno. Bueno, pues ben, que tres. joder, tres Sí, de sí, dos, sí. Entonces, tres si te pesos parece, pesados. vamos a empezar con la de Louro, porque me Vale. parece una pregunta muy, muy, muy interesante. Ok. Que es la siguiente, a ver si escuchas desde allí, si no, te lo acerco más. Vale, Maceda, imagínate que hoxe é o teu último Espera. día de vida. En plan, morres mañán. Vou no poñer en un Sí. que está en dous. Lo suelo tener en dos. Vale, Maceda, imagínate que hoxe é o teu último día de vida. En plan, morres mañán. Vas facer o teu último tema. Vas ao estudio e vas a gravar o teu último tema da túa vida. Con quen farías o tema? Con Bad Bunny e Kid Mount ou con Anuel e Novelouro? Elige unha. Y se tiró la personal, se metió a él mismo para meterte en un compromiso. Vale, para non meter nin a... Bueno, esta decisión non é nin por Kid Mount nin por Novelouro. Es por Bad Pero Bunny y Anuel. bastante máis Anuel, a verdad. E xusto, ademais, con Kid Mount xa teño varios ¿Tú temas. crees que Louro se Estuvo puso listo, a él claro. con Anuel? Claro. Si fora ao revés, tamén sería con Anuel e con Manu. Pero sí, con Anuel. Un himno para isto. Meto un chanteo aí no medio que sexa un tema En galego, histórico. claro. En galego eu. Claro. E Anuel, non Claro, sei. podías animarlo. Buah, si se anima xa é unha locura. A ver, es bastante animado. Bueno, estamos hablando de un Sí, caso bueno, pero hipotético. estamos falando de que Anuel canta en galego. Ojalá, a ver si nos La escucha pregunta todo. de Kid Mount, yo no la entiendo. A ver si la Vale. entiendes tú. Espera, voy a mirar que también voy a ponerla en uno. En un, vale. Todo tuyo. A ver si la entiendes tú, yo no la entiendo. Bueno, mira, Xosé, a mí non me quedou clara unha cousa. Podes explicar públicamente o que é unha xiana, por favor? Vale. ¿Se puede contar? Sí, claro, sí, sin fallo. O tema é... Vale, espera, pero si lo está viendo algún niño... Vale, non é... vale, non, vale. non, Xa, eu non, tamén non, pensei non, que iba non, por no, aí. No. O tema é que eu estaba escribindo un tema que se chama Pide Máis, que é, bueno, un tema que está funcionando bastante ben, que a máis o coescribín aquí co meu amigo Volverio Fendi, ese tema fixámoslo entre os dous, a letra inteira entre os dous, e xusto, como que apetecíame crear como, non sei si situades, bueno, Disobey e tal coñecedes, e todo o que falan das totianas e así. Entón, facíame gracia como crear o concepto de típica rapaza que nos escoita. Y la E llamada... entón, tiña que buscar un nome en galego, e xusto polas rimas estaba pensando en Uxía ou Mariña, e de repente xusto Xiana cadraba moi ben. Entón, fixen como ese, sobre todo pensando en mítico perfil de rapaza que nos escoita, eso é porque teño unha barra nese tema que digo é unha xiana, navío emojis de fada, non é mala, pero está cansada de que a traten mal, tuitea 2 veces por semana que oxalá fora lesbiana, que aforraba moito en saúde mental. Sabes, como mítica rapaza, medio alternativa, que falan galego, que estuda en Compostela, que é hetero, pero está cansada de que os homes son retrasados, pero jódelle porque lle gustan os homes. É como super simpático. Creei eso aí nese momento e agora rescato nun par de temas, en plan como concepto xiana porque me fai... Un porque me concepto fai ben gracia. tirado. Eu estou no Dije, visualizando. a ver qué barbaridad es No, eso, pero está muy bien tirada la pregunta. Sí. E ademais, Muy bien. ese tema, o sea, meto nun par de temas, pero é como... Non quero que non é un concepto solo meu, é como de toda, en plan, faría moita ilusión que calquera destes dixera nun tema, non sei que é unha xiana, sabes? Pero en plan, sempre desde o respeto, tal, Sí, en plan, sí, é un concepto claro. guapo que mola, pero que me fai Bueno, tú gracia. tienes el concepto de... Ah, bueno, falta la de... Sí, Quique falta Varela, de y ahí noso falta amigo de Quique. Varela. Que por certo ¿Es sacou... audio o É audio. Ostras, Tamén... Onde está? Aquí. Aí a tes. Tú lo tienes en por uno fijo. Sí, eu teño... Maceda, nada, son Quique. Nada, a miña pregunta é que che pareceu o Porto de Ribeira e se consideras que a fama que ten de o porto máis importante de baixura de España é merecida ou non che gustou o suficiente. Vamos a ver, chavales. Que grande. Nada, isto é porque xusto comentei aquí que porque é dali de cerca de Ribeira, que xusto díxome eso e díxenlle que fora con meu abuelo porque fun este setembro facer como unha viaxe con meu abuelo porque, bueno, a miña moza é de Louro e sempre non está, cando vamos para Louro? E eu, abuelo, pilla un día, un sábado, un domingo, pillamos o coche, facemos 3 horas de coche e vamos para ali, pola coña. Fomos para ali e despois díxome que lle encantaba o Porto de Ribeira, que era porque ele anduvo sempre ao mar e tal.
E dixo que era o seu, que ali había un porto de baixura, que era, a máis había desde os barcos máis pequenos, os barcos máis grandes, que lle facía ilusión ir. Ellos do fun, e un día estaba falando con Quique, non sei que me comentou de Ribeira, e comentei yo eso, falamos un par de veces de eso, e nada. Ostras, Non qué ten máis, señor pero aquí bueno. que preguntando. Sí. Pero bueno, voy a tirar la que iba a hilar antes, que era que, bueno, él tiene el concepto de Xiana, yo tengo el concepto de la mejor tienda de España, que es Cuatro Elementos, obviamente. Sí, total. Rúa do Paseo 23. Entonces, pues tenemos... Temos unha cousa por aquí, non? Sí, ¿no? Sí, non? Joder, Incluso, sí, non inclusive. facía falta. Tenemos algo que, bueno, ahora si lo está viendo tu madre, que quite el podcast. Por qué? Por si acaso, ¿sabes? No me quiero... ¿Sabes? Que yo tampoco sé el contexto. Yo se lo regalamos, a ver si le mola. Vale, eu non sei que é que hai aí. Vamos ver. ¿No sabes lo que es? Non me De enterei. Carhartt, hai algo que non lle vai molar a miña mãe de Carhartt. No sé, o sea, depende, ¿sabes? A ver. Está guay, pero... Que dices? Muy demandado en Santiago. Hostias, Sí, ¿no? está guapo, está bastante guapo, está moi guapo. Pero en plan, no hay problema. No, eu non utilizo, pero o meu pai fuma moito, levo para o meu pai. pues, Teño algún pues, compañero pues, de piso tamén que... Es que por eso, que yo lo tamén pensé lle en eso, mola. que los pisos Sí, no, nos nunca pisos fai hay, falta, siempre se tira de vaso. E tú sigues ali no meu pollete, apagando os pitillos, Mamá, por favor. É broma, é broma. Está moi guapo. Bueno, teño o seu tamén... Ollo. No. Joder, hai que ter un detalle. Sí, hombre. Trouxemos, porque me vin o de Kid Moncha, a mí que vos trouxe un disco. Ostras, qué Teño aquí o guapo. disco de Pontes. Bueno. Bueno, Está, despois... ya se mete presión aquí ya, porque Kidmount ya lo trajo. Ahora Esto xa me- non pode vir nadie sin regalo. Abre, sin Me da medo. miedo. Teño outros, que trouxen solo Hostia, un, qué dous un guapo. despois. No, por favor. Si esto sí, lo vamos sí. a poner ahí No, en el, local, no, en el no. set. Vale, Muy ustedes chulo. despois, Qué se vos guapo. apetece, eso de aí, un librillo, están todas as letras e tal. Si queres botar un ollo, se non xego teredes despois que tampouco vamos aquí a Oh, que romper. chulo, Ostras, a qué guapo. estética e todo está Pero moi... sí, É moi rap isto, Moi rap, moi rap. ¿Están a la venta? ¿O ya, ya no están? Casi nada, quédame Bueno, fixen pero, unha tirada. por favor, mirad esto, si queréis uno. Si queredes un tedes que vir os concertos e pedirme moito, porque non os O si levo no, xa. tirarte por Instagram. Y... Ou si, podemos mirar, Pero pero se facemos non lle unha queda. tirada. Joder, alguno quedará, ¿no? O que pasa é que me quedan uns poucos, pero ahora mismo prefiero... Todo o mundo que quixo comprar de Viveiro tal, xa o comprou, e dixen que estaba en Santiago e tal. Ahora os que non o compraron no momento, Claro, ahora sí. teños para regalarlle aos colegas e tal, para que teñan aí. Axúdoche a cerralo. Sí, parezco É retrasado. que non... Es que llevo mucho tiempo sin... Tenemos el de Kidmount allí. Ostras, pues, vale. guapo, Ya guapo. Ahora metemos la presión. Cada invitado tiene que traer un... Home, digo, Esos non son cantantes que traen. O seu Bueno, disco pues favorito. Pues que traigan algo. Non te Ostras, es que Uy, qué vale. mal acaba de quedar esto, que no sé cerrar un CD. Nada. Muchísimas Non gracias. son da tua época, Raúl. Bueno, pues, joder, cómo me mola, en plan, regalar, pero también me mola que... Claro, Sí, joder, hai que... Y me molan detalles así, o sea, que quede el recuerdo. Lo voy a dejar Sí, aquí, sí, si no sí, te sí, importa. sí. Bueno, si Perfecto. no, lo dejo aquí. Apoyado. Vale. Pues nada, vamos Vale, acabando ya vamos la a entrevista. facer a última preguntiña do noso de sempre. O último é planes a longo e corto plazo de X Maseda. Bueno, más o menos ya nos dijo Sí, con los sí. concis. Sacar Pero ¿cómo sus te ves? posicións, Imagínate, siendo optimista, ¿cómo te ves de aquí a 10 años? Para ¿Cómo sería min- tu futuro idílico? O meu futuro idílico, que ademais comento sempre, é sacarmos oposicións, pillarme unha reducción de xornada para ter tempo, porque, joder, para ter un mínimo sustento e para seguirme dedicando a eso, si todo vai idílico, pillarme unha excedencia, os anos que poida, 5 anos creo que se pode ser, 5 anos, vivir da música 5 anos, e despois olvidarme de todo, e volver a currar, e ser profe, e xa está. Facer a miña vida, Pero sí. imagínate que te va genial, que pegas un bombazo, a los 5 años deja la música. Xa, pero unha vez que sacas a Sí, oposición... é que, non sei, por ahora sí, é como vexo me vale, hasta os 30, sí, pero despois, non sei, tería que mirar, o sea, a música encántame, non me desligaría da música ou seguiría facendo os meus temas e tal, pero seguramente me dera por facer outra movida, non o que estou facendo agora, que me encanta, pero non sei se me vexo a larga. Ese Es é una respuesta muy... o idílico, muy- pero bueno, muy- ojalá se dé. Bueno, pues no sé si viste la entrevista de Kidmount, Bien, pero siempre tenemos la última sección que es para que, bueno, primero que nomines a alguien, que eso es algo rápido, el primero que se te pase por la cabeza y nosotros ya lo acosamos para que venga, el que quieras. Pois vou nominar a Willow, que falamos un par de veces con él. Ademais, Willow davos unha boa charleta. Sí. Aquí, sí, cómemos Bueno, ahora pues, un pues poquito. lo anotamos, ya le Perfecto. vamos a tirar ahí al direct. Y bueno, la última de todas es que ya este espacio es totalmente para ti, Sí. que des un mensaje cualquiera que quieras dar a cámara
O sea, lo que sea. Como si quieres promocionar algo, hablar de cualquier cosa. Lo que Vale, quieras. vou dar dúas mensaxes a Calmiro, esta. Ah, eso Vale. Sí, ¿no, Jaime? Bueno, no saludamos a Jaime hoy. ¿Qué Hola, tal, Jaime, tío. ¿Todo bien? Primeiro que nada, se estades por Ourense ou queredes roupa guapa en toda Europa, creo, non sei se fora, 4 elementos, que está moi ben. Es la primera vez que le invitó le mete promo a la No, tienda. joder, sí, hai que ser Luego te legales. pasamos el Bizum. Claro, por suposto, si no cortades esto. E nada, segundo que nada, chavales, isto é importante, isto non se di en ningún lado, está salindo todo eso. Mola moito escoitarnos. Todos agora facemos música en galego tal. O noso principal perfil de ointe fala castelán. Non pasa nada. Somos un paso máis para que vos atrevades a intentar dar o cambio, intentalo falar con alguén. Non é fácil e vamos xulgar e sempre van vos decir que raro te queda el gallego, es que non te pega nada, tal. Non pasa nada. Si queredes, estades a tempo e a lingua somos nós. E se nós non falamos a lingua, falan os vellos van morrer. E se non falamos nós e se non falamos os nosos fillos, non hai lingua. Non mola tanto ni Nueve Louro, ni Kidmon, ni Exmacedo. Así que Por favor, un aplauso. Ostras, qué cátedra acaba de dar en el podcast. Home, isto é formación profesional. Claro. Podrían habernos apagado el micro durante toda la entrevista. Ostras, qué buen mensaje. Eu retuiteo eso. Sí, yo también, yo lo estoy intentando. Ya Pouco a pouco. La siguiente voy Ese é o a... tema, ou falalo con alguén puntual, veña, tal, e despois das o El paso. Pilar y yo muchas veces lo hacemos. O sea, Pues ya volviendo a la está. universidad hablamos gallego, pero yo aún lo estoy practicando. Bueno, é un punto. Se ríe, Jorge. É un punto Sí, de sí. empezar, é un punto de empezar. Todos os avances son vos, sempre vos van decir cousas, pero da igual. Bueno, Hay que botar pues ahí personalidad. muchísimas gracias, obviamente. Venga. Ha quedado, yo creo que una entrevista, ¿no? ¿Tú tienes algún tema más Nada. que hablar? Ojalá, Vallao. ojalá, pues lo petes aún más Ok. y ya te invitaremos otra vez a venir por aquí. Seguro. Y nada, no sé si quieres decir algo más. Nada. Saludamos a tu madre, a la mía. ¿Quieres saludar A a la miña, tuya? tamén, a miña A mãe e todo. meu pai. E a miñas irmás e os meus sobrinhos. Bueno, E nos os meus olvidamos de abuelos. nuestros padres siempre, pero mi padre no ve el podcast. entonces que Eu le den. tampouco, así que... Un saludo a mi madre. Un saludo a miña. Y muchas gracias por ver el programa, muchas gracias obviamente por muchas gracias dedicarnos a a vos. este espacio. Ahora vamos a comer. Muy bien, que lo es importante. bueno. Y nada, bueno, pues estad atentos a los próximos programas que salen, que yo creo que van a estar muy guapos, hay cositas Van a ser por ahí. moitas cousas. Así que nada, nos vemos en el siguiente programa. Adeus. Duro, ¿no? Vale, perfecto. Ostras, el mensaje del final casi... Ocurreuse aquí no momento, pero era Este ya unha- estaba. A Jorge xa... Bueno, presentamos a Jorge, que es Encantado. el que me echa la bronca siempre por no hacerlo en gallego. Pero la siguiente yo creo que ya, ¿eh?